Y te busqué, y te esperé, y te amé infinitamente, casi de la misma manera que de a ratos te odio. Y sin embargo, acá vuelvo, una y otra vez. Por si el destino, por si las dudas, por si... qué sé yo, para qué vuelvo. Y solo tengo este cachito de todo y de nada. Ay, qué tonta. Qué tonta. Y te esperé, y te busqué, y te quise infinitamente. Y sin embargo también te odio. Pero aquí estoy, por si las dudas, por si el destino, por si... yo qué sé. Y lo único que tengo es este pequeño trozo de nada y de todo. Ay, qué bien. Ay, pero mal. Ay, no está. Ay, no está. Ay, no. Ay, no. Ay, no está. Ay,
boas, amigos, benvidas e benvidos a todos a primeira edición desta gala dos Premios Sociais. Antes de nada, son Óscar Cruz e quero pedir, como vosso presentador e conductor, o primeiro que vos quero pedir un aplauso enorme para esta actuación de teatro, para estes dous actores da Fundación Igualarte. ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla, amigos! Arrancamos forte, arrancamos con teatro e hoxe teño que comezar tamén dando as grazas, moitísimas grazas por confiar en min. É que é a primeira vez, entón é unha primeira vez e teño que dar un pouquiño as grazas porque é certo que son os primeiros premios sociais e son o primeiro presentador. Póñome un pouco nervioso con estas cousas porque ademais é a primeira vez que estou presentando un evento na miña cidade, en Pontevedra, así que estou dobremente nervioso, sede vos conmigo. E que maravilla que sexa nesta iniciativa, que sexa neste proxecto precisamente, nesta iniciativa na que buscamos poñer en valor pois todo o traballo daquela xente que está todos os días dando o mellor de si mesmos para facer mellor tamén a vida dos demais, que todos aquí seguro que sabedes moitísimo disto que xa me dixeron que hoxe está cheo de xente que traballa neste traballo social tan bonito. Amigos, este traballo, falamos do traballo social porque este traballo fundamental na nosa sociedade moitas veces é certo que queda pouco visibilizado, non? É certo que non lle damos toda a visibilidade que podería ter, pero é certo que para todos nós tamén ten un impacto nas nosas vidas e seguro que moitos de vos, cando falamos de traballo social e cando falamos de traballadores sociais, pensades en nomes e apelidos concretos. Pensades en caras concretas desa xente que nos axudou ou que axudou as nosas familias, que axudou os nosos amigos e veciños. Eu teño moi claro quen son eses nomes e apelidos e recordarínos sempre. Por iso é moi importante este traballo de inclusión. É moi importante, é moi necesario todo este traballo de inclusión. E falando de inclusión, xa que falamos agora de inclusión, hoxe temos a sorte de ter a nosa gala traducida por lingua de signos pola miña compañeira Carolina, que vai estar aquí coa organización Xoga, que é a Organización de Diversidade Sensorial de Galicia, que loita sempre por un mundo máis inclusivo, e este traballo me merece un aplauso, amigos, por favor. Estaredes vos preguntando, porque a primeira edición estaredes vos preguntando, pero Óscar, que significa isto dos primeiros premios sociais da Deputación de Pontevedra? A ver, eu vos lo explico. O que buscamos con isto é o recoñecemento, a admiración a todas as entidades sociais da provincia, que están loitando todos os días aí co compromiso, co bo facer, que teñen esa fe no poder do cambio. Esa fe no poder do cambio que soa así como a palabras como moi elevadas, pero que en realidade o que significa é que están todos os días facendo iniciativas, accións, para que pouco a pouco teñamos un mundo e unha provincia moito máis xusta e equitativa. Así que por todas esas entidades tamén un aplauso, amigos. Agora ao principio vou pedir un poquinho de aplausos para quentar. E por suposto, temos que recoñecer tamén o traballo das persoas profesionais que están tamén todo o día aí traballando con enerxía, con paixón, con dedicación, para ter, pois non só a transformación social que buscamos, tamén para levar esperanza ás vidas dos que máis a necesitan. Porque idesme permitir que vos diga unha frase que isto non estaba no guión e pensei na antes porque escoitei na moi pouquiño e fíxome un pouco de mella. Dicía que o medo, o contrario do medo, non é a valentía, que moitas veces pensamos que para encarar o medo temos que ser valientes, e non ten nada que ver con iso. Dicía que o contrario do medo, o antónimo real, é a esperanza, porque se temos esperanza dentro de nós non hai oco para o medo. E iso fíxome esta reflexión que me parece que é moi bonita, porque iso é precisamente o que fan os nosos traballadores sociais, levar esperanza cada día. E toda esa esperanza que levades, moitos dos que estades aquí agora mesmo seguramente, moitos traballadores sociais, outros moitos non estarán aquí porque seguramente tamén estén traballando neste momento, pero aínda que soe atópico, os tópicos ás veces son reais, sodes os verdadeiros heróis e heroínas do día a día, do noso día a día, nos axudades moitísimo no noso día a día, e loitades e sodes os que verdadeiramente cambiades cada día o noso mundo para que sexa máis xusto, máis equitativo e máis solidario. Así que, amigos, un aplauso para os traballadores sociais, claro que sí. E todo isto levámoslo a cabo aquí desde a Deputación da Coruña porque están facendo un traballo magnífico para sacar adiante cada proxecto, cada acción, cada xesto, para ter unha provincia máis xusta, máis equitativa. A data non foi escollida ao chou.
non foi escollido cho porque hoxe é 18 de marzo, seguro que moitos xa o sabedes. Para os que non o saibades, hoxe é o Día Mundial do Traballo Social. E non é que sexa sempre o día 18 de marzo, é que cada terceiro martes de mes pois intentamos homenaxear un pouco e recoñecer pois todas estas o compromiso, a contribución á sociedade e todo o traballo que facedes, pois non só as entidades, tamén todos os traballadores sociais, sobre todo os traballadores sociais, esas mulleres, eses homes que sabedes de primeira man como é a nosa realidade social de verdade, esas mulleres, eses homes que estades loitando todos os días para que os nosos dereitos sociais sigan aí, para que a transformación social sexa verdade. Así que, amigos, moitísimas grazas. Isto pretende ser un recoñecemento para todos vos, e aquí estou eu para intentar que o sexa de verdade. Así que un aplauso enorme para todos vos tamén. Esta homenaxe ten lugar, como dicíamos, no Día Mundial do Traballo Social baixo o lema fortalecer a solidariedade interxeracional para ter un benestar máis duradeiro. E que significa isto, diredes vos, que só así, como dicía aquel cómico, a palabras estrangeras. Pois, amigos, xa vos lo explico eu. Isto que quere dicir é que temos que falar entre nós, que temos que comunicarnos moito máis entre nós. Ben o sabedes con todas as cousas que pasaron últimamente non só en Galicia, en todo o país, que ao final somos nós, o pobo e a xente a que nos temos que xuntar e falar entre nós. Sexamos maiores, sexamos pequenos, o que temos que facer é comunicarnos entre nós, intentar conectar, e cada un poderá aportar o que poida aportar. Non todo o mundo pode aportar o mesmo, pero se todos aportamos o noso grao de area, estou seguro de que ninguén nunca máis volverá a vivir só ou soa a súa loita persoal. É moi importante isto, así que intentemos dunha vez por todas xuntarnos e loitar por isto xuntos. Grazas a iniciativas como esta da Deputación de Pontevedra recoñécese a cultura de colaboración que tan ben coñecemos en Galicia, que tan ben representamos en Galicia, e a responsabilidade social, destacando exemplos de boa praxe e de compromiso social. E antes de seguir dando a chapa, o que quero poñer aquí un pouquiño en valor tamén a innovación social, que tamén diredes que modernez. De que modernez me falas, Óscar? Pois non é ninguna modernez, en realidade. A innovación social do que falamos é de buscar solucións creativas a problemas complexos, mellorando a vida de todos e intentando impulsar a inclusividade de todo o mundo tamén, de todas e de todos. Se hai alguén que fai isto, se hai alguén que move isto desde a provincia de Pontevedra é a nosa Deputación, así que eu quero pedir a palabra a nosa deputada de Igualdade e Benestar Social, Sandra Bastos. Qué emocionante. Presidente, deputados, deputadas, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, amigas e amigos, sede benvidos e benvidas a vosa casa. Como sempre bendí o noso presidente, a casa de todos os pontevedreses e todas as pontevedresas. Moi boa tarde, noite a todos e a todas. Tedes que saber que estamos moi felices e moi emocionados, moi emocionadas por este día, porque hoxe facemos realidade os primeiros premios sociais da Deputación de Pontevedra. Desexamos que desfrutedes desta gala que, como ben decía Óscar, celebramos nesta data desta xornada fundamental para todas e todos nós, pois hoxe estreamos tamén o Día Mundial do Traballo Social con esta nova gala. Así que mellor, non? Que hoxe, que celebrar esta primeira gala de entrega dos premios sociais da provincia que nun día como de hoxe. Porque do que se trata, precisamente, é de recoñecer o traballo desenvolvido por aquelas persoas, entidades e proxectos enraizados na nosa provincia, na que destacan polo seu labor a prol dos dereitos da cidadanía e dos colectivos máis vulnerables. Trátase de poñer en valor o inmenso esforzo que levades a cabo, tanto profesionais como distintas entidades, que dedicades o voso tempo, o voso coñecemento, as vosas destrezas para mellorar a calidade de vida da xente. Somos conscientes de que en moitas ocasións ese recoñecemento vai implícito, pero tamén
que non se verbaliza como se merece. Por iso, dende a Deputación de Pontevedra, queremos que esta gala, a primeira de moitas, sen dúbida, sirva como un acto de recoñecemento público e explícito. Se buscamos a palabra premio na Real Academia Galega, fala que premio é un trofeo, un agasallo, un diploma, etc. Co que se pon de manifesto o recoñecemento do mérito ou valor de algo ou de alguén. Pois para nós, todos vós, todas vós, as vosas entidades, asociacións, fundacións, sodes merecentes dun premio. Porque, como ben di o dicionario, queremos pôr de manifesto o voso mérito e o voso valor. O noso máis profundo recoñecemento e agradecemento. Estamos seguras de que pasaredes co tempo, todos e todas por aquí a recoller algún de eses premios. Porque, como ben sabedes, tivemos a moi difícil tarefa de ter que seleccionar as candidaturas premiadas. As premiadas deste ano, a primeira edición destes premios sociais da Deputación de Pontevedra. Hoxe imos repartir premios cun valor de 15.000 euros para galardoar toda unha vida profesional, pero tamén a traxectoria de unha entidade e o mellor proxecto ou iniciativa polo seu impacto social. Persoas e colectivos que desenvolven solucións sostibles e equitativas, que conciencian sobre as necesidades e os desafíos os que as comunidades deben de facer fronte. En definitiva, persoas e colectivos que traballan para facer deste mundo un mundo mellor, co arte de acompañar, tecendo historias e resignificando vidas. Así que hoxe sentímonos moi orgullosas e orgullosos. Orgullosas e orgullosos dunha provincia solidaria, coa mellor veciñanza do mundo, e orgullosas e orgullosos do compromiso, do traballo e implicación da nosa cidadanía para construir unha provincia na que todas as persoas teñan garantidos os seus dereitos. A Deputación de Pontevedra é a vosa aliada e seguirá a ser a vosa aliada. Tenderemos pontes con vos. Urxe ser o que somos. Somos sociais, somos sociedade. Esa que construímos todas as persoas. Como se fósemos ese grande puzzle no que todas as pezas son necesarias, da igual a forma que teñen. Non foi nada doado. E o xurado tivo unha tarefa moi complexa. Foi moi complexo a hora de decidir. O noso agradecemento, profundo agradecemento tamén vai para eles. Foi unha honra traballar con vos. Rematóse aí. Pero crédeme, se vos digo que o compromiso social de esta provincia é tal que mesmo teríamos que organizar galas como esta todos os días. De aí o noso inmenso orgullo. Remato, grazas tamén, quero dar as gracias especialmente a Sandra Vázquez, a xefa de Servicio de Benestar Social e a toda a equipa do Servicio de Benestar Social da Deputación de Pontevedra. E remato, como non pode ser de outro xeito, coa palabra grazas. Porque grazas é a palabra que se usa para expresar gratitud. E a gratitude é un sentimento, é unha emoción ou actitud de recoñecemento. E o noso grazas é maiúsculo por facer grande a nosa provincia, a provincia de Pontevedra. Grazas a todos e a todas vos. Parabéns. Gracias. Xa non marches, que entregas agora comigo, vale? Non te preocupes.
Moitas grazas polas túas palabras. Con estes premios, efectivamente, o que pretendemos aquí é impulsar a innovación, a calidade, o bo facer e, sobre todo, tamén crear conciencia un pouquiño, non? Con todas as causas concretas, as necesidades e todos eses desafíos que afronta a poboación e que nos intentamos tamén un pouquiño enterarnos e poñerlle solución, verdade? Desde o conxunto do sector público, do privado e da sociedade. Temos que falar e temos que comunicarnos para solucionar todas as cousas e todos os desafíos que temos por diante, amigos. Agora sí, imos co primeiro premio, por eso teño aquí a Sandro ao meu lado, porque comezamos coa candidatura a unha entidade de iniciativa social pola súa traxectoria. Nesta categoría queremos recoñecer a entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro que realicen actividades cun grande impacto social na provincia de Pontevedra. Este premio é unha pequena mostra de agradecemento por todo o logrado e un alento para que sigan traballando por todas as persoas que o precisen. E para ler e entregar o premio, aquí está. Ela ten que quedar. Qué subidón, Dios mío. Llevo un año como presidenta de la asociación, solamente un año, y estoy emocionadísima, pero esto es demasiado. Bueno, simplemente gracias, señor presidente, gracias a todas las autoridades, vicepresidentes. La Asociación Española contra el Cáncer llegó a Pontevedra hace 70 años. Hoy en día tenemos 400 voluntarios, tenemos 17 juntas locales, llegamos a cualquier núcleo comarcal. Para ellos es este premio. Sin los voluntarios, sin los 27 trabajadores que tenemos en la asociación, sería imposible. Todos necesitamos en un momento dado la solidaridad y este premio es maravilloso. Todos aquí seguramente lo vais a recibir algún día. Yo lo comparto con todos vosotros. Gracias. La solidaridad es fundamental. Gracias a todos. Muchas gracias. Moitísimas grazas, que emoción, moitísimas grazas polas palabras e nós seguimos aquí repartindo premios. Imos co seguinte, imos cun premio a un proxecto ou iniciativa polo seu impacto social. Este premio é un recoñecemento aos resultados obtidos tras un incansable traballo no que se poñen de manifesto as sinerxias entre entidades en prol do benestar social. O premio será integrado polo vicepresidente da Deputación, Rafael Domínguez. O premio a un proxecto ou iniciativa polo seu impacto social vai para Federación Down Galicia. Traigo unhas palabriñas, non porque soupera que nos iba a tocar o premio, ni moito menos, pero por si acaso, son un pouco veterano, entonces as sorpresas as menos posibles. Bueno, señor presidente da Diputación, señora diputada, autoridades, compañeiros e compañeiras das outras entidades sociais da provincia, a todos e a todas, boas noites.
En primeiro lugar, quero transmitir as disculpas do presidente de Down Galicia, que por motivos personales non pode estar aquí, delegou en min esta honra. É unha honra para a Federación Down Galicia e para as súas entidades membros recoller hoxe este premio. Por un lado, porque sempre é gratificante que recoñezan o traballo de en este caso, a dedicación e o esforzo do conxunto do movemento Down de Galicia nas últimas décadas. Pero, sobre todo, por poñer en valor un tema tan descoñecido como é o envellecemento das persoas coa síndrome de Down. Sabían que a esperanza da vida das persoas con síndrome de Down está actualmente ao redor dos 65 anos? Pois sí. Pero tamén é certo que o seu envellecemento é máis prematuro e acelerado co resto das persoas. Aproximadamente a partir dos 40 anos de idade, soen comenzar a presentar trazos típicos da población envellecida e, ademais, existe unha maior prevalencia da enfermidade de Alzheimer que no resto da poboación. Por iso, desde a Federación Down Galicia consideramos necesario poñer en marcha medidas orientadas a mellorar a calidade de vida das persoas coa síndrome de Down e outras discapacidades intelectuales nesta etapa vital. E así nace este proxecto que a Diputación acaba de premiar, co que queremos saber máis sobre o envellecemento das persoas coa trisomía 21 e facilitarlles maiores oportunidades de envellecemento activo e saudable que fomenten a súa independencia e autonomía persoal. E, por suposto, sempre tratando de aproveitar os recursos dos que dispón a comunidade da que forman parte. Porque vivir moitos anos e envellecer ben vai ligado á planificación de servicios e actividades que sigan promovendo a autonomía e a prevención da dependencia de todos e cada un dos seus membros. Tamén quero aproveitar para felicitar as outras entidades premiadas e tamén as que non, porque o seu traballo é igualmente fundamental para o avance da nosa sociedade. Finalizo expresando de novo o meu máis sincero agradecemento á Diputación de Pontevedra por este recoñecemento que non só valida o traballo realizado, senón que tamén reforza a importancia de seguir traballando por un envellecemento digno e de calidade para as persoas con síndrome de Down. Moitas gracias. E por facer un inciso e mencionar un poquinho tamén que temos un premio, verdade, ben bonito. Ben bonito por fora e por dentro polo que significa tamén. Pero se temos este premio tan fermoso, esta peza artística que temos hoxe a honra de repartir, é gracias á Asociación Juan 23. E eles fixerona con moitísimo mimo, con tanto mimo que podría contárvolo aquí durante moitísimas horas ou podemos ver este vídeo que vos lo contan eles moitísimo mellor. Estamos na Asociación Juan 23, no seu centro de Cangas, e vamos vos explicar como elaboramos estes trofeos para a Diputación de Pontevedra. Comezamos o proceso seleccionando dúas tablas que encoladas nos van dar o ancho definitivo do trofeo. Encolamos e unha vez seca cortamos a medida. Unha vez cortada a medida pasamos a lijalo cun cepillo de alambre e que descubra a veta natural, a madeira viva. Posteriormente barnizamos e mecanizamos o canal no que irá a peza de metacrilato coa información do trofeo. Por outra banda, hai que encolar dúas pezas de cerdeira de 1 centímetro de groso para recortar a figura das mans. Se lija, se pinta con lasur blanco e posteriormente, unha vez seco, se lija para que salga a peta, fais un decapado. Por último, clavamos as mans na peana e colocamos a nosa placa conmemorativa. ¡Qué maravilla! E despois deste maravilloso vídeo que vimos, o mellor que podemos facer é convidar ao escenario a Nuria Luque, xerente da Asociación Juan 23, e que nos conte un pouquiño como foi este proceso. Un aplauso para ela, por favor.
Hola, buenas tardes, buenas noches. Somos una entidad dedicada a la formación y promoción de personas con discapacidad intelectual y atender también las demandas de todas las familias de estas personas en la provincia de Pontevedra. Para conocernos bien, os invitamos a todos a venir allí, especialmente al señor presidente de la Diputación de Pontevedra, a la diputada, que tampoco ha estado nunca allí, a otras autoridades. Somos un centro importante en la ciudad de Pontevedra. Tenemos un centro de educación especial en que atendemos a 24 personas, centros ocupacionales como este que habéis visto, donde en el taller de carpintería se realizan estos trabajos y otros muchos, centros diurnos, una fundación para el empleo en que 80 personas trabajadoras con discapacidad pues tienen un contrato de trabajo laboral, una residencia que atendemos a 24 personas que por diferentes circunstancias de sus vidas no pueden ser atendidas por sus familias. En total estamos hablando de 300 personas con discapacidad en la provincia de Pontevedra. Damos empleo a 175 profesionales, ahí podéis pues, ver un poco las ratios con las que trabajamos. Somos un centro importante. Y lo más importante pues, es la trayectoria de vida de esas personas a las que atendemos. Estos trabajos, como visteis, han sido realizados allí por personas pues, que el objetivo que tienen es dar a conocer todos sus talentos, todas sus capacidades. Quería resaltar también que no aparece en el vídeo que las maderas son maderas recicladas del paseo de Rodeira de Cangas, cuando pues finalizó su vida, la recuperamos nosotros, también cedidas por el Centro de Investigación Forestal de Lourizán, pues es un cerezo clonado que también fue cedido a Juan 23, y todo este trabajo pues hace que se visualicen las capacidades de las personas. Y nada, daros las gracias a la Diputación por esta oportunidad, de este trabajo. Hacemos muchos otros, instamos a todas las empresas y a todos los empresarios que puedan estar hoy aquí a que nos den trabajos. Hacemos mucho trabajo de manipulados. Lo que queremos es que las personas tengan una ocupación y os hagan ver a la sociedad y a la comunidad todo el valor que tienen, el talento que tienen. Muchas gracias. Qué bonita labor, qué bonito vídeo e qué bonito premio que temos aquí grazas á Asociación Juan 23. E nos temos que seguir porque ainda queda o último premio. Un premio que, se me permitides, é bastante emocionante. Xa veredes por qué. Falamos do premio a toda unha vida profesional no ámbito social. Un recoñecemento non só profesional, senón tamén a humanidade, a paixón e a dedicación ao servicio dos demais. Por iso, como é un premio especial, imos darlle paso dunha forma especial. Así que quero pedirvos a todos, xa non que pechedes os ollos, senón que escoitedes moi atentos o que ides escoitar agora. Ben, filla, hoxe, mentres imos ao cole, quero contarche unha historia. É unha historia de amor e dedicación, que empeza no Rosal e na Guarda e difúndese polo Baixo Miño ata abrazar toda Galicia. É a historia dun rapaz que nace no ano 1955 en San Miguel de Tabagón, no Rosal. É o maior de 3 irmáns. A súa é unha familia humilde. E el é un neno tímido e sensible que aínda está a buscar o seu lugar no mundo. Con 15 anos vai estudar ao Instituto do Porriño. Con 18 matricúlase na Universidade de Santiago. Quere estudar periodismo, mais é carreira de ricos e os pais non lle deixan. Acaba escollendo filoloxía, pero pronto se dá conta de que non é o seu camiño e matricúlase en psicoloxía. Terminados os estudos, volve a San Miguel de Tabagón. Ten 25 anos e case ningunha experiencia de traballo como psicólogo. Un grupo de 7 familias da zona, que no 1977 constituíu na Guarda a Asociación Prodeficientes San Xerome Emiliani, contacta con el. Queren que se faga cargo de poñer en marcha un cole para os seus fillos e fillas con discapacidade intelectual. Estamos na Galicia de principios dos anos 80. As persoas con discapacidade seguen sendo as grandes esquecidas da sociedade. As familias prefiren escondelas na casa. Aínda hai poucas experiencias de proxectos educativos para estas persoas, sobre todo nos pequenos pobos. Aceptar é todo un reto e unha aventura. Empezan en condicións moi precarias. O local está na casa asilo do Concello da Guarda, nun edificio en ruínas, mais a él non lle faltan ilusión e ganas. Non se esconde, busca a inclusión.
Para el cada día é máis intenso que o anterior. Vai traballar en Vespa, como facía o seu pai, e no traxecto de volta reflexiona sobre conquistas e dificultades. No 1989 asínase o primeiro convenio de subvención coa Xunta de Galicia, que garante unha maior estabilidade económica. No mesmo ano empezan os traballos de reforma e ampliación das instalacións do centro. Hoxe, o Sanxe é un centro de referencia do Baixo Miño. Aquela aula destartalada que naceu no 1981 converteuse nunha comunidade onde traballan máis de 100 persoas, como o profe Carlos, e onde reciben cariño todos os días 173 rapaces e rapazas como a ti. Ai, miña filla, pero se está aí. Ese é o profe Carlos. Pois efectivamente convido a subir ao presidente da Deputación, Luís López Diéguez, para facer entrega do premio a toda unha vida profesional no ámbito social a Xosé Carlos González Blanco, coordinador da Asociación San Xerome Emiliani. Encantado. Todo teu, o atril? Traía chuleta tamén. Bueno, antes de nada, moitísimas gracias polos aplausos. O primeiro tamén, boto de menos a Tomasa, a miña profe de literatura no Instituto do Porriño, alá polos anos 80, que se encargaba de ler as miñas redaccións ao resto da clase, porque eu era incapaz de facelo polos meus traumas infantís e o pánico a falar en público. Traumas e pánico que me acompañaron durante toda a miña vida e seguirán comigo ata o final. Todos temos algunha discapacidade. Vou facer un esforzo. Agradecer e aplaudir en primeiro lugar esta iniciativa á Diputación de Pontevedra, xa que con ela estamos a dar visibilidade a colectivos ocultos ata hai pouco e que siguen sendo marxinais a día de hoxe. Grazas tamén a Ciano, xerente do San Xerome, Eva e Doménico por meterme neste lío con toda a súa boa intención, aínda que saben que nunca me gustou ser protagonista. Agradézolle o detalle porque non deixa de ter o seu lado positivo. O subidón da autoestima, que non o noto agora, pero notarei a chegar a casa, e poñer en primeiro plano ao San Xerome. Xa non estamos en tempos da caridade e da esmola, pero a colaboración cidadá sigue sendo necesaria para manter ou crear novos servizos. Aproveito a ocasión para informar que a cantidade recibida por este premio irá íntegramente a un novo proxecto do San Xerome, Fogares Sanxe, un proxecto innovador de vivendas para persoas con discapacidade intelectual na Guarda. Unha cantidad de diñeiro que agradecerán seguro porque estamos, sigo falando como se eu seguira traballando ali, con grandes necesidades. Este premio non é meu. Este premio correspóndelle, por exemplo, a Ubaldina, a nai de Juan María, que pensou en min para iniciar o proxecto San Xerome e que loitou toda a súa vida por un mundo mellor para o seu fillo. Correspóndelle tamén a Prudencio, a Tato, directivos que xa non están con nós e que dedicaron moito do seu tempo libre a xestionar a entidade. Correspóndelle a Pablo, a Luís e moitos outros mozas e mozos con discapacidade que co seu esforzo e espírito de superación proporcionábanme a enerxía suficiente para seguir loitando. A Juanjo Torrón, inventor, aínda que el nunca o supo, de Abelaíña, Asociación de Axuda ás Persoas con Problemas de Saúde Mental.
el nunca o supo, porque o que aparecía como creador de Abelaiña era eu, pero realmente o motor era Juanjo. Tamén lle corresponde un anaquiño do premio á miña Vespa, a encargada de trasladarme desde o Rosal ata a Guarda, todos os días en silencio, escoitando as miñas tristezas e desilusión nos tempos difíciles alá polos anos 80. Tamén lle corresponde aos meus compañeiras e compañeiros de traballo por soportar as miñas rarezas. Non hai nada peor que ter un xefe tiquismiquis. Correspóndelle a meu fillo Álvaro, que está aquí, que me ensinou con exemplaridade un novo punto de vista sobre a discapacidade, o de pai con un fillo con discapacidade, e que el tuvo que abordar en un momento difícil cando tiña 14 anos. Corresponde a miña compañeira María Xosé, que tamén está aquí, que día a día ensíname a remar contra vento e marea con alegría e atitude positiva. Gracias, María Xosé. Hai uns días escribín unha pequena reflexión sobre o que foi a miña vida laboral e o titulei 40 anos de viaxe entre bicos e abrazos. Podo seguir un retiño? Me gustaría ler este escrito que resume un pouco a miña vida, os 40 anos. O titulei 40 anos de viaxe entre bicos e abrazos. E di así: bicos e abrazos reais e diarios, coa calor dos que están presentes e a frialdade gravada na pel e no corazón dos ausentes. Bicos e abrazos posibles e imposibles, necesarios e imprescindibles, repetidos e irrepetibles. Bicos espontáneos, explosivos, sinceros, saídos do corazón. Bicos con sabor a de paquine, a chocolate ou pasta de dentes, alegría ou tristeza. Bicos e abrazos entre risas e vaguas, transmitidos cunha forza desmedida ou con extrema debilidade. Bicos e abrazos de agradecimento, de socorro, de sufrimento e de soidade. Bicos e abrazos terapéuticos e solidarios, de cariño e amizade, adornados con música, o ruído e o silencio, cada un co seu inconfundible son persoal. Bicos e abrazos deportivos, de éxitos e fracasos, con aplausos ou no anonimato, con repercusión mediática ou na soedade absoluta. Bicos e abrazos de respeto cara aos que non queren bicos e abrazos e necesitan transmitir os seus sentimentos a través de outras canles máis complexas. Este foi o meu percorrido para nestes 40 anos, rodeado de bicos e abrazos. Por último, para rematar, gracias, San Xerome, pola extraordinaria viaxe, por deixarme cumplir os meus soños, polo vosso apoio permanente e por manter en pé o proxecto con novas e valentes iniciativas. Forza, San Xerome. E nada mellor para pechar o círculo da miña vida que este premio, porque segue ser unha nova inxección de bicos e abrazos nestes tempos no que ando escaso desde a miña tormentosa xubilación. Moitas gracias. Vaya luxo, que maravilla este discurso que acaba de dar aquí Xosé Carlos, pero agora temos un se cadra máis importante, Luís. O do presidente da Deputación, Luís López Díaz, aquí vai. Moi boa tarde a todos e sin lugar a dúbida o discurso importante non é o meu, senón quen me precederon no uso da palabra. Eu quero saudar en primeiro lugar a deputada de Benestar, Sandra Bastos, o delegado territorial da Xunta, Agustín, o xerente do Consorcio de Servizos Sociais, a perfecto compañeiros do goberno, do magnífico goberno desta Diputación, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, os integrantes das entidades que cada día traballades polo benestar desta provincia, Óscar Cruz,
o presentador deste acto que nun momento nos situou noutra diputación, pero enseguida soupo... Os artistas da Fundación Igual Arte, así como tamén a familia, grandísima familia da Fundación Juan 23, que fixo unhos premios fermosos, os traballadores da casa, en especial os do Servicio de Benestar Social, os medios de comunicación, os veciños e veciñas, benvidos, benvidas á casa de todos os pontevedreses. E é sinal de boa educación, de cordialidade, de respeto, expresar o noso agradecemento cando deciden aceptar o convite de vir a estos premios, a estar aquí todos en compañía. Pero este xesto xusto de agradecemento vai moito máis aló de valorar a vosa asistencia. Susténtase, de feito, en varios porqués. Primeiro, porque as persoas e as entidades que estades hoxe aquí dedicades o voso tempo, o voso traballo, o voso esforzo, os vosos recursos a axudar a outras persoas. Unha vocación altruista que é digna de admiración e, por suposto, de agradecemento. O segundo, porque a vosa labor sirve para crear conciencia e dar exemplo do camiño que deben seguir aquelas sociedades que queiran aspirar a ser máis xustas, máis solidarias e máis igualitarias. E o terceiro, é o máis importante, porque nestes casos sodes vós, persoas físicas e entidades do ámbito social, as que prestades un valiosísimo labor de asistencia ás administracións. Hai veces nas que o servizo público non dá chegado, non dá atendido todas as necesidades que hai na poboación. E aí é onde estades vos. Aí é onde temos o enorme privilexio de contar cun tecido asociativo do ámbito social eficaz, profesional, vocacional, emprendedor, para levar ás persoas que máis o necesitan unha atención de primeira. Así que este recoñecemento que hoxe vos queríamos facer non queríamos que se limitase a só palabras. Non sería xusto, porque al caso alguén podría pensar que os 40 anos, toda unha vida, de máis de 40 anos, toda unha vida de compromiso pola dignidade, pola igualdade, pola inclusión das persoas con discapacidade intelectual da Asociación Xan Serome, como a do profe Xosé Carlos González Blanco, se paga cunha reconfortante palmada no ombreiro. Acaso que o traballo que fai a Asociación Española contra o Cancro para sumar esforzos, mobilizar recursos, poñer e implementar e impulsar infinidade de accións que melloran a vida dos doentes de cancro e a súa familia, quedaría compensado cun sentido abrazo? Ou acaso eses proxectos da Federación Down de Galicia para que o seguimento do envellecemento das persoas con esta síndrome e das persoas con incapacidade intelectual para que teñan unha longa e plena vida non merecen máis que un reverber de gratitude? Sí e non. Sí, porque todos os que hoxe fostes aquí premiados e vos presentastes a esta candidatura meredes o noso máximo respeto, gratitude e, por suposto, valoración e agarimo. E non, porque este recoñecemento quedaría en papel mollado se non poñemos a vosa disposición ferramentas e recursos para darlle continuidade a proxectos que xa estades desenvolvendo ou outros novos que vades a poñer en marcha. Así que, apoiar a vosa labor, impulsar os vosos proxectos e contribuir a construir unha provincia moito máis igualitaria son os nosos obxectivos. E o facemos e o demostran cando impulsamos estes primeiros premios sociais da historia da Diputación que naceron, aquí xa se comentou, para premiar o traballo de persoas, entidades, eses proxectos que se levan a cabo, que son en beneficio de toda a veciñanza, que están dotados con 15.000 euros nas 3 categorías. Pero tamén un dos nosos obxectivos desde o momento en que incrementamos ata €500.000 o orzamento que está en vigor do ano 2025 para axudas para as entidades sen ánimo de lucro que realizan actuacións no ámbito social. O ano pasado beneficiáronse 114 entidades que desenvolveron proxectos en 23 concellos. Pero tamén, desde o momento en que inxetamos recursos aos concellos para a labor social que fan ou convenios de colaboración
con entidades que aquí estades algunhas delas para executar proxectos beneficiosos para todos, e outras actividades e outros proxectos e programas da Diputación, como pode ser máis inclusiva, máis convivencia, lecer en familia e outros moitos. Así que esta é a nosa achega, tan humilde e tan necesaria para poder cruzar algún día esa ponte que nos leva a ser unha sociedade moito máis xusta. É unha ponte que só podremos cruzar se o facemos todos xuntos. Se o facemos todos xuntos, porque o camiño máis curto para construir unha provincia máis inclusiva e igualitaria é o camiño da cooperación. Cando as administracións públicas e as entidades como as vosas se aunan, suman esforzos, pois os resultados son os mellores. Aí é no momento cando lle proporcionamos á veciñanza unha maior calidade de vida. Por iso que desde a Diputación, como di o noso lema, vamos a seguir tendendo pontes con todas as institucións da sociedade. Administracións públicas, empresas privadas, asociacións do ámbito social, entidades sen ánimo de lucro, para que a provincia siga a ser un oasis de benestar, de igualdade e de solidaridade. Un lugar que os que temos a fortuna de vivir nel, pois estamos orgullosos, e os que veñen ou probaron xa esta provincia algunha vez, pois están preguntando xa cando volven. E remato, queridos amigos e amigas, dando os parabéns e os agradecementos aos galardoados, pero tamén a todos os que participastes nestes premios e, por suposto, a que nos realizaron. A Fundación Juan 23, que fixo unha labor sensacional, como sempre, e a todos os que estades aquí, pois algúns recollestes o premio, pero outros está claro que o vades a recoller no futuro por todo o traballo que facedes. Ao xurado, moitísimas grazas. Misión difícil a que tiveron. Eu que tuve a ocasión de evaluar e ver os proxectos, pois a verdade que o cometido, vendo as persoas, as entidades e os proxectos que trascendentais que había, pois tiñades unha misión difícil, por iso que vos quero dar de corazón as grazas. E por último, quero reafirmar o compromiso da Diputación de Pontevedra cas asociacións do ámbito social, porque sen vos a provincia de Pontevedra sería un lugar peor. Máis nada, moitas grazas, bicos e abrazos. E nos seguimos con un espectáculo ben emocionante. Ao principio da gala desfrutamos dunha interpretación de teatro maravillosa da Fundación Igual Arte. E agora imos desfrutar do seu dúo acrobático tamén da Fundación Igual Arte. Un aplauso para eles.
Pois outro aplauso moi grande tamén para o equipo de Playplan que está aquí recollendo todas as cousas e para este maravilloso dúo acrobático da Fundación Igual Arte. Xa non queda máis nada. Pero eu tamén escribí así como un breve discurso de despedida porque xa acabamos agora e quería lervos. É moi curtiño, é moito máis curtiño. Pero quero darvos as grazas non só por acompañarnos esta noite nesta homenaxe a todas as persoas que facedes do noso mundo un lugar mellor, pola vosa incansable dedicación e tamén por inspirarnos a seguir traballando por un futuro máis esperanzador. Foi todo un prazer apadriñar esta iniciativa no primeiro ano que pon de manifesto que na nosa provincia contamos con grandes profesionais para seguir sementando en prol dun mundo máis xusto e solidario. Quero darvos as grazas á Deputación de Pontevedra por confiar en min, a todos vos por confiar en min, incluso cando case feixen un Viva Honduras e dixen Coruña en lugar de Pontevedra, sendo eu de Pontevedra, hoxe miña nai non me perdoa. Quero darlle as grazas tamén a Playplan por confiar en min e a todos vos, de verdade, moitas grazas. Loitemos por facer deste mundo da nosa provincia, polo menos da nosa provincia, comecemos a nivel local e logo xa veredes como conseguimos un mundo mellor. E como dicía Xosé Carlos, bicos e abrazos, ese vai ser o meu lema a partir de agora para sempre. Moitísimas grazas a todos. E só queda unha cousa máis, a foto dos premiados coas institucións, a Asociación Juan 23 tamén, e por suposto que subide todos aquí. Non vos cortedes e sacamos esta foto ben bonita de familia destes primeiros premios sociais da provincia.